Os pescadores afrontan o futuro con máis claridade logo do acordo coa Secretaría Xeral de Pesca para adaptar as medidas do regulamento de control á realidade do oficio. A semana comezou co movemento nos portos de Galicia, pero non pola descarga de peixe e marisco, senón polas protestas dos profesionais polas últimas medidas do regulamento de control da pesca que entraron en vigor, normas que os profesionais consideraban de imposible cumprimento, algo que os representantes dos pescadores trasladaron á Secretaría Xeral de Pesca o propio luns nunha xuntanza. Reunión na que se expuxeron as preocupacións do sector e que foron atendidas polos representantes do Ministerio dirixido por Luís Planas. Acordamos uns puntos que eran importantísimos, que eran para ir tirando para adiante e que sabíamos que España, o noso goberno, que podía flexibilizalos. Sabíamos que se viñan impuestos por a Comunidade Europea e que se non había outra solución que non íbamos a ser capaces de facelos, ni íbamos a ser capaces de paralo, nin cambialos, pero como sabíamos que a Secretaría General de Pesca pois tiña esa potestad como teñen outros Estados miembros, basámonos en eses puntos principales, que eran dous os principales, non? Os que máis nos impidían salir ao mar, que eran o tema da previa antes de chegar a terra, e máis o tema dos 50 kilos que tiñamos que ser desde o kilo cero, pesar peixe a peixe e retransmitilo como antes estaba de outra forma diferente, non? Que a partir dos 50 kilos é cando tiñas que declarar esas capturas. Estas dúas cuestións afondáronse na reunión e alcanzáronse pactos para reducir o seu impacto na frota. Un punto máis a maiores, que tamén era moi importante, que era de difícil cumplimento para a baixura, que era o tema de lanza a lanza, casea a casea, non? Que tiñas que declarar cada lanza que dabas, cada casea donde largaras, tiñas que dar a situación, retransmitir unhas 8 veces ou 10 ao día, e dar a situación de cada os peixes que tomabas en esa casea en ese sitio. Eso sabemos que era inviable totalmente, non? Entonces o que se quedou que sería, como sempre, un lance solo, un lance único ao acabar de traballar e facelo. No que se quedou no tema da previa, pois os barcos menores os barcos de 12 metros que empezaban este ano co tema do DEA, era que non había previa, que había que notificar que viñas para a terra e estuveras onde estuveras. Eliminando as 2 horas e media establecidas nun primeiro momento. O que se acordou foi notificar, dar máis ou menos unha estimación dos kilos de peixe que tiñas, sin ter que pesalo peixe por peixe, e cando se faga a declaración de desembarque, pois como xa estás pesando, pois corregir a poñer os kilos exactos. Eso era o que os puntos. Si sabemos que hai moitísimos puntos que non están na man da Secretaría Nacional de Pesca, que están en Bruselas. Si tamén arrancamos o compromiso da Secretaría Nacional de Pesca, que se expuxo un contacto ca directora de Ugemar e con Charena Vicheva, para que se atendera a razóns do goberno español e que se intentara entre todos pois volver a mirar e a modificar o reglamento do control, non? Mentres que no referente ás capturas inferiores a 50 kilos por especie, dándonos a razón desde xa os anos que vimos nos dicindo eso, e bueno, pois esos son os compromisos que arrancamos, non? Sabemos que hai puntos aí que hai moitos que mirar, pero o objetivo que tiñamos todos os líderes da man para ese día, nesa reunión, foron eses puntos. Xa que apunta que unha normativa que o persoal da Secretaría Xeral de Pesca recoñeceu que era imposible de cumprir. Grazas a estes acordos, a folga indefinida convocada pola Federación Nacional de Confrarías de Pescadores desconvocouse.